Así que ahora estás no paro, ¿no? Sí, bueno, estoy haciendo un curso de community manager. Ah, sí. Sí. Eso suena bien. Parece que ten futuro, ¿no? No sé, últimamente está bastante de moda, ¿verdad? Pero ¿sabes o que ten aínda máis futuro? ¿No? O traballo de programador Java. Eu vexo moito, sí. Parece que consiste en programar Java. Sí. Ajá. Bueno, este é meu portal, eu vivo aquí. Ah, vale. Pasei non moi ben hoxe. Cando queiras, pois... Bueno, gracias por invitarme ao café e acompáñame ata aquí. Nada, muller, xa sabes, podes chamarme, tes o meu número, non? Sí. Pois chámame. Chámame porque eu teño o móvil acendido as 24 horas do día. A ver, uso bastante, entón descargas a batería. Teño o cargador ao lado por se descarga, non? Porque eu que sei, se teñen que ¿Quieres contactar subir a comigo. tomar unha copa? Unha copa. Sí. Pero son as 5 da tarde. Bueno, pues un café. É que un café xo tomei agora. Se tomo dous cafés seguidos, como que me dá diarrea. Pero eso es una película. É que eu son máis de teatro, se che digo a verdade. A ver, é unha forma de falar, se me entendes, non? Entender o qué? A ver, isto é unha cita. Estamos aquí, ti, e máis eu, non sei, gustasme. E penso que eu a ti tamén. Estou só na casa, estou te invitando a subir. Xa sabes, non? Ah, vale. Ti o que queres é foder. Bueno, sí. Vale, pois sí, claro, Empezáramos por aí, se o que queres é foder, sí, eu tamén quero foder, é que estábamos perdendo tempo, non? Que tontería, vimos foder, veña, Sí. que ben. É que a veces complicades vos a vida, as mulleres, dunha maneira. A que piso imos? Es esto. Por certo, tes ducha, non? Claro. Perfecto. É que non me duchei hoxe porque non contaba de foder, entón. Así pego un lavado xenital antes do tema. Hostia, Schindler, como a película. Gracias.